O alumnado de Forestal do Obradoiro de Emprego Torregoiáns 5 en Boiro xa comezou os traballos prácticos. 10 participantes formaranse durante este curso en tarefas de prevención de incendios, conservación forestal e valorización do patrimonio. O Concello de Boiro puxo en marcha o 5º Obradoiro de Emprego Torregoiáns, un programa que durante o curso 2026 a 2027 dará formación a 20 persoas en situación laboral. Os obradoiros constan de dúas especialidades. Temos a especialidade de repoblacións forestais e tratamentos silvícolas e tamén temos outro de instalacións de elementos de carpintería. 10 alumnos están no de forestal e 10 alumnos están no de carpintería. A metade do alumnado, 10 persoas de especialidade forestal, xa comezou as sesións prácticas. Entre os traballos previstos están a prevención de incendios, a consolidación de frondosas e limpeza de faixas secundarias. As sesións prácticas dos de forestal, pois estamos realizando tarefas sobre todo de prevención en materia de incendios, unha tarefa moi importante, supoñendo que o noso Concello está sempre nesa tesitura, non, de risco grande de incendios, sobre todo a parroquia de Cures, e tamén pois vai facer plantación de frondosas e limpeza tamén importante desas fraxas secundarias, non? Tamén realizarán tarefas de conservación e valorización do camiño á orixe, combinando a formación teórica co traballo práctico no propio contorno. Van a realizar traballos de conservación e posta en valor do camiño á orixe, que vemos que cada vez temos máis peregrinos neste camiño, un traballo arduo que se está facendo dentro da comunidade de municipios Barbanza-Arousa. O alumnado conta, ademais, cun contrato de traballo para a formación e aprendizaxe a traballo completo. Eu creo que este tipo de obradoiros é algo importante porque estamos formando os nosos xóvenes sobre todo naqueles sectores produtivos tan importantes como é a nosa comarca. Creo que temos que traballar que é o tema forestal e tamén pois eses oficios que por desgracia se están perdendo como é o tema de carpintería, non? O proxecto conta cunha subvención de 467.052 euros da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración da Xunta de Galicia, sendo así unha iniciativa que busca facilitar formación e experiencia laboral.